Ola, moi boas a todos, a todas. Son Paulo novamente. Este vai ser o meu último vídeo, en principio. É un vídeo que fago primeiramente para agradecervos que me tivésemes enviado todos os traballos, os primeiros que vos pedín, que xa prácticamente están todos, faltan algúns, non sei se mos van a enviar, se non, teño xa por aquí apuntado quen ten entregue o asunto e quen non, e xa comecei a receber os primeiros exemplares do segundo traballo. E antes de nada quería dicervos que estou bastante contento en xeral con todos os traballos, co que entregastes, pois vese que estabades na aula, que estabades a atender. A algún compañeiro ou compañeira voso que estaba un pouco máis despistado en algunha das cuestións das que falamos, mas en xeral bastante ben. Tamén reparei noutra cousa, e é que non debedes estar moi acostumados a facer traballos deste tipo, é dicir, tomar nota do que está a falar o profesor para ter uns apontamentos, porque polo que vexo hai xente a que lle costou pois ter en orde o que estaban a escrever, non tiña unha orde moi boa, non estaba ben colocado por puntos como tiñamos falado, que é o que se pretendía, non? Ter as ideas básicas, as ideas clave do que estábamos a falar. Hai algún que lle custa máis, algún que quixo facelo máis redixido, é dicir, redactado, que lle custou un pouco tamén, porque se enredaba un pouco, e entregoumo directamente na aula, que non foi o mesmo que outros que mo entregastedes vía electrónica, que tivestedes máis tempo para darlle unha voltiña. Entón, en principio, quería dicervos que en xeral estou contento cos traballos, mas vexo que hai certas dificultades, non? Entón, o que vos quería propor é que sexa máis, que teña máis peso dentro da cualificación estes traballos segundos que me entreguedes, porque teredes máis tempo para escrevelos, máis tempo para pensar e para pôr a vosa opinión, que é tamén fundamental, e entón, en xeral, eu penso que vos vai sair moito mellor o traballo. Entón, en principio, o que vou facer é que lle conte os que o fixeron mellor o primeiro traballo, que lles conte máis, e que non lle conte pior a que non lle saiu tan ben ese primeiro traballo, de forma que terei en conta máis este segundo traballo que me ides entregar agora, no que teredes máis tempo para elaboralo e para pensar as cousas e por a vosa opinión, e desta maneira podo puntuarvos mellor, xa que non estaredes tan apresados, non teredes tanta presa por escrevelo, tendes tempo, porque neste tempo de parón que non tendes aulas nen nada, pois terendes máis horas, aínda que tamén son consciente de que hai máis materias, non? Entón tampouco vos pido moito, é só ver ese vídeo que subín, por as ideas chave e a vosa opinión. É simplemente iso, facelo con orde, podedes facelo redixido, podedes facelo esquematizado, podedes facelo como consigades facelo mellor, non ten que ser dunha forma específica. O importante é que se vexa que tendes claras as ideas máis importantes e que estruturades ben a información, e logo a vosa opinión persoal, que tamén me importa, e me importa moito. Por iso vos digo que vos vou puntuar moito esa opinión persoal, o que achades da situación do galego na actualidade, o que vos comentei no vídeo anterior. Ben, dito isto, esta aula final sería un pouco para comentarvos pois unha serie de erros ortográficos que se repiten, máis ou menos, pois a grande parte de vos cometedes este tipo de erros. Entón, basicamente, o que pretendo con este vídeo é dicervos que erros son, como escrever ben e non ter eses erros, non? E como mellorar a vosa escrita, porque como xa vimos nesa primeira aula que din, o galego e o portugués son
pois, variantes ou variedades da mesma lingua, e esa proximidade pódese facer máis grande aínda utilizando a escrita. Entón vou vos dar unha serie de dicas, de pistas, non? De consellos para que vos acheguedes digamos a outra variedade da nosa lingua sen sair da nosa, é dicer, palabras que son comuns en nos dous lados e que se poden utilizar seguindo as normas que tendes de utilizar para escrever e as que estades a aprender na escola. Ben, vou comezar, como podedes ver aquí, con certos erros. Fomos dividindo por tipos. O primeiro é erro de acentuación. As palabras, como sabedes, segundo teñen a sílaba tónica nun lugar ou noutro, poden ser divididas en agudas, graves ou esdrúxulas. Aquí tendes 3 exemplos: aguda, portugués, acento no é. Repetistedes moito a palabra portugués nos traballos e moitas veces aparecía sen acento no é. Hai que acentualo. Portugués é palabra aguda. Grave, carácter. Como sabedes, a sílaba tónica nas palabras graves ten que estar na penúltima sílaba e só se acentúan se acaba en consonante diferente de N ou S. E por último, as esdrúxulas, que son antepenúltima sílaba, sempre levan acento. Por exemplo, a palabra estética, ainda que hai moitas máis, poñemos un exemplo de cada unha para que non se faga moito longo este vídeo. Sempre van acentuadas as palabras esdrúxulas. Tendeiso en conta, porque hai algún que non me estaba acentuando palabras esdrúxulas. Moito ollo. Ben, logo de comentar as regras básicas de acentuación, temos pois certas palabras que, como sabedes, pois están acentuadas para diferencialas doutras que se escreven exactamente igual. A este tipo de palabras, de este tipo de acentuación, non? Chamámoslle pois acentuación diacrítica, acentos diacríticos. Serven para diferenciar dúas palabras que se escreven exactamente igual. Neste caso, primeiro, máis, cando estamos a falar de adverbio de cuantidade, leva acento no A. Eu son máis algo, cualquier cousa, máis alto que a ti, máis baixo que a ti, etc, etc, etc. Máis leva acento porque é adverbio de cuantidade. Logo, tentei subir a árbore, mais non o conseguín. Neste caso é unha conxunción adversativa e entón non leva acento. Entendedes? Nun caso leva acento porque é adverbio de cuantidade, noutro caso non o leva porque é conxunción adversativa. Que acontecería en Portugal? Non terían este problema porque eles utilizan máis sen acento para cuantidade e más para a adversativa, entón non precisan por acento. O mesmo acontece no Brasil e no resto de países. É curioso porque no Brasil eles utilizan máis e máis, igual que utilizamos nós, mas cando é adversativa eles utilizan eles pronuncian oralmente, eles din máis e escriben más. Entendedes? Há unha diferenza entre o que se di e o que se escreve. Entón, para non ter de facer isto de pôr máis con acento, máis en acento, nun caso utilizan máis e noutro máis. Mas no caso noso, na norma que vos estou a ensinar, que vos ensinamos, que vos ensinan os profesores de galego, debe ser acentuado máis, cando é de cuantidade, para diferenciálo do máis adversativo, porque nesta norma escrévese máis nestes dous casos. Ben, logo, no caso de é acentuado e é sen acentuar, é do verbo ser leva acento, ela é de Mercurín, e é de conxunción sería sen acento. Vos sodes dordes, eles son de Frades. Vedes? Esa é a diferenza, acentúase para diferenciarse porque son dous casos, nun caso é o verbo, noutro caso é a conxunción. E por último, nós e nós. Neste caso, primeiro, nós comemos castañas, é pronome persoal tónico, e no segundo caso, non nos vamos deitar cedo, ese nós, xa vedes que muda, nós e nós, cando se acentúa, cando é o pronome persoal tónico
Nós é máis aberto e nos é máis fechado cando é pronome personal átono. Nós comemos castañas, non nos vamos deitar cedo. E aí xa podedes ver máis ou menos. E é esa diferenza igual só co acento. Ben, estes erros repetíronse varias veces en varias persoas, por iso estou remarcando estes erros especificamente. Parecían outras cousiñas que teñen menos importancia, que están por aí, que vos podería comentar a título individual, mas vou vos comentar así en liñas xerais os erros máis comuns, máis frecuentes. Os dígrafos, como sabedes, está o dígrafo QU e o GU, que dan palabras, pois temos aquí palabras como queixo, queixa, ou guerra, portugués. Entón, há algunhas persoas que escreveron portugués sen o U, iso non se podería pronunciar portugués, porque faltaría o U. Sería, pois, non sei, portuxés, se o queredes pronunciar desa forma. O G só, aínda que na norma que utilizades non existiría esa combinación. Non sei como o pronunciarían os señores que criaron esta norma, se vos esquecedes de polo U, non sei como pronunciarían, mas non poderíades pronunciar portugués, iso sería imposible. Entón, lembrade sempre, queixo, queixa, guerra, portugués, levan U ao lado do E, entre o que e o U, e o G e o U, digo, que U, logo, vogal, E, ou I, penso que era, tendes de porlle sempre o U no meio, sempre. Por exemplo, guiar, tamén, co I, como podedes ver, tendes de lembrarvos sempre de por ese U, senón non estades a por ben, a escrever ben a palabra. Logo, da puntuación, uso de vírgula ou coma, se lle queredes chamar, podese chamar das dúas formas, vírgula ou coma. Sempre que dades unha opinión ou sempre que ides explicar algo, lembrade de por coma ou vírgula, que se pode chamar. Na miña opinión, vírgula, isto non é correcto porque ta. Ou discordo co que di o autor, xa que o argumento non me parece que tal, ou como for. Ben, lembrade, sempre hai que pôr esa vírgula aí separando. Logo, moitas veces facedes alusón al uso, iso tendes de polo entre aspas, facedes alusón a esa palabra, o luso ten que ir entre aspas, non é comillas, que alguén puxo por aí comillas é castellano, en galego é aspas, igual que o é por resto de persoas que falan a nosa lingua por todo o mundo, aspas. Ben, uso das maiúsculas. Lembrade que os topónimos, Portugal, Brasil, teñen de ir con maiúscula, igual que os días especiais como Día das Letras Galegas debe de ir con maiúscula. Unha persoa puxo Brasil con Z. Brasil escrevese con Z en inglés, mas non en galego. Lembrade iso, Brasil é con S. Ben, castellanismos. Aparecen bastantes castellanismos nos vosos traballos, tendes de esforzarvos un pouco máis en polir isto. Teríades o seguinte. Aquí apareceu, hai varias persoas que utilizaron estén, palabra, e segundo aparece na norma que tendes de aprender, é estean, non estén, estean. Existen variantes dialectais pola Galiza e fora dela que son, por exemplo, esteñan ou estexan. Vos podedes seguir pronunciando, se utilizades normalmente esteñan ou estexan, podedes seguir pronunciando deste modo. O importante é que se escrevedes nesta norma do galego, escrevades estean, porque é o que marca a norma. A norma prescribe unha forma exacta de como debedes escrever esa palabra, mas esa palabra pode ter variantes diferentes. Entón, vos podedes seguir falando como falades habitualmente, con cualquier das variantes, sempre que for galega, poder ser, e non castellana, non é estén, é estean, esteñan ou estexan, escrito estean. Ben, outro é tendrían, que sería terían, enseñar, é castellano novamente, sería ensinar, e aquí quería comentarvos unha cousa. Ensinar
é cando lle estades transmitindo información a unha persoa, estades lle ensinando. Non debemos confundir mostrar con ensinar. Eu podo vos mostrar este papel, mostro o papel, mas non vos estou a ensinar a información que está aquí, non vos estou a explicar o tema no que se está a centrar este documento. Ben, entón a cousa é ensinar. Cando vos ensino, vos estou a ensinar agora, estou vos a ensinar, a darvos unha aula, estou a ensinar. Logo, podo vos mostrar palabras que saen escritas nun papel. Iso é mostrar. Ben, solo é castellano, en galego é só. E aquí direivos un truco. No latín era solu, a palabra era solu. Que acontece no romance galaico portugués, romance galaico, que ese U final sempre pasa a O, e os Ls que cadran entre dúas vogais na maioría dos casos desaparece. Entón, se solu é a forma do latín, solu, ese U pasa O, solo, e logo cae o L e fica só, e ao haber dúas vogais xuntas iguais desaparece unha, fica só. Esa sería a forma galega. Tendes máis exemplos de máis palabras nas que acontece isto. Hai persoas que me puxeron salir. Salir é castellano, en galego é sair. Acontece o mesmo, dades vos conta, o L entre dúas vogais desaparece. Sair. E ademais no caso de solo, en galego, sí que existe a palabra solo, mas o solo é o que há no chan, o solo, de terra, o solo. Non ten a ver co que queríades vos no texto dizer que era só. Entendedes? Ben, agora non é, agora é castellano, é agora. E hai quen puxo donde en vez de onde. Donde sería como de máis onde. Donde? Donde és tú? De onde és tú? Sería esa contracción. Mas non, vos, no caso que estades utilizando, utilizádelo en vez de onde. Onde caeche? Caín, pois, no patio, xogando fútbol. Pois, tendes de diferenciar entre de onde e onde. Son cousas diferentes, usos distintos. Hai quen escreveu e utilizou bueno. Bueno non é unha palabra galega. A palabra galega é bo ou bon, ainda que ás veces tamén podedes utilizar ben. Que acontece? As formas bo e bon aparecen na Galiza en diversas partes, dependendo da zona, utilízase unha ou outra. A norma actual do galego, que estades a aprender, non permite escrever bon, só podedes escrever bo. Ainda que na norma internacional o frecuente é utilizar bon e non bo. E cando utilicedes estas formas, ben, bo e bon, lembrade que suplen esa forma castellana de bueno. Non digades bueno, dicide ben, agora vou facer tal cousa, ou bon, veña, iso non é, ou bo, veña, tal. Tentade quitar ese bueno, porque bueno non é galego, é castellano, e utilízase oralmente. Por iso vos poño aquí marcador discursivo oral. Se escrevedes algo, non poñades nunca ninguna destas cousas. Iso é unha forma que utilizamos na oralidade. Estas formas é unha forma de falar, non de escrever. Tentades, son cousas diferentes, falar e escrever, como vos comentei. Entón, tende iso sempre en conta. Non utilicedes estes marcadores discursivos orais cando estades a escrever. E non poñades bon, o que era non, directamente achamos que isto é así, ou eu penso que tal, mas non bon, é que tal. Iso é a oralidade. Unha cousa é oral, outra cousa é o escrito. Ben, as formas anque ou aunque, iso é castellano. A forma galega é aínda que. Aínda que vos lo digo, sempre caedes na mesma. Aínda que. Esa é a forma galega.
dúbida e non duda, o plural de igual e iguais, non iguales, lembrad os plurais como se forman, salvo nos monosílabos, que na norma que utilizades vos é acabado en les, o plural dos monosílabos, os outros acaban en is, iguais, non iguales. Logo, diferencia non é a forma correcta, é diferenza. Non sei se vos explicaran xa algún profesor, alguna profesora, o que son as palabras cultas, os cultismos, e o que son as palabras patrimoniais. As palabras cultas manteñen formas máis antigas, herdadas do latín, e as palabras patrimoniais son evolucións posteriores desas palabras cultas. No caso de diferencia é a forma que se utiliza no castellano, que iso foi o que vos levou a escrevelo así, non debedes escrevelo desta forma senón diferenza, porque é unha palabra patrimonial e non culta. Se tendes dúbidas disto, podo facervos outro vídeo ou explicárvolo a título individual quen teña dúbidas sobre estes tipo de palabras, mas eu penso que ou destedes isto xa ou vos lo vai explicar a profesora Charo, así que non vos preocupedes que ides aprendelo sí ou sí, acabaredes entendendo ben, non ten moita dificultade. Ben, outra das palabras sería, outra das formas estas que cometedes ese erro de utilizar é sen embargo ou nembargantes. Esta puxena, sei que non a utilizades porque soa moi vello, isto utilizaba xente da época de nós e demais. Tendes de utilizar a forma non obstante, iso é o correcto. Logo, a causa da apertura vocálica, cando pronunciades, tendes unha tendencia a fechar diversas palabras de forma que coinciden co castellano. Utilizades si, sin ou mismo, cando as formas galegas son se, sen e mesmo. Non é un erro gravísimo, mas a norma escrita especifica que tendes de facer isto, escrevelo con e. Se fago unha cousa non fago outra. Sen, non vou tomar ese zumo sen azúcar. Mesmo, non mismo, é o mesmo que tiña feito eu anteriormente, etcétera, etcétera. Lembrades, se, sen e mesmo. E máis reparade que en castellano teñen si afirmativo, que vai acentuado, e logo teñen outro si que é o caso que temos aquí agora mesmo, que é se fago unha cousa non fago outra, se hago isto non hago outro. Ese si de circunstancia, non? Teñen de diferenciar do outro con acento, igual que as primeiras palabras que vos expliquei en galego. Reparades, ese tipo de acento diacrítico tamén existe en castellano, mas no noso caso nos afirmamos con si e logo temos este se. Se é isto non é outro. Vendes? Como son xa distintos non require que poñamos acento. Entón, o si afirmativo noso non leva acento, que hai algún que cometeu ese erro. O si en galego non leva acento por iso. E ainda que non o puxen aquí, hola en galego non leva H, ou tamén se lle pode chamar H, non? Na norma esta permite chamarse H. Non leva hola, non leva H. Lembrade iso sempre, iso é en castellano, non é en galego. Ben, logo teño para vos aquí unhas melloras lingüísticas que podedes aplicar, como vos dicía antes, un pouco seguindo o manual de calidade lingüística do profesor Freixeiro Mato. Podedes ter aquí uns exemplos moi interesantes, moito interesantes para mellorar a vosa cualidade lingüística. Utilizar coma ou como. Vos utilizades normalmente coma para todo, mas o que aconsella Freixeiro Mato é ese coma utilizalo cando vai cun pronome seguido. Eu son coma ti,
por exemplo. E utilizar como no resto dos casos. Vou non facer como sempre. Vedes? Esa é a diferenza pequena de uso, que coincidiría tamén co que utilizan o resto de falantes de galego de todo o mundo. Ese como, que utilizan sempre. Eles utilizan sempre como. Nós temos o coma, que se utiliza sobre todo para estes casos. Coma seguido dun pronome. Como a ti, como a min, como a el, Pois isto é un pouco o que hai en galego. Logo, teríades as formas, utilizades sempre o verbo quedar. Lembrade que nós temos tamén o verbo ficar, que é sinónimo. Utilizar sinónimos enriquece a nosa escrita e enriquece a nosa fala tamén se o aplicamos cando falamos. Entón, poderíades dicer, pois non fun á festa, fiquei en casa. En vez de quedei en casa, fiquei en casa. Por exemplo, non teríades tamén, pois hoxe quería combinar cos meus amigos. En vez de quedar, combinar. Combinei cos meus amigos. Xa sei que agora podedes combinar só a través do Skype ou a través dos medios telemáticos, mas cando acabe todo este problema do virus, poderedes combinar con eles en persoa. Ben. Logo teríades, que utilizades moito tamén, cambio. Poderías utilizar mudanza. É unha mudanza, produciuse unha mudanza no galego que pasou de tal forma a tal forma. Mudar, mudanza. Logo, as formas ata ou até, nunca hasta, podedes escrever ata ou até, con tamén dende ou desde. As dúas formas son galegas e as dúas están permitidas. Poñer e por. E tendes tamén, pois, o verbo poñer, podedes utilizar por, con acento, que se diferenciaría do por preposición. O mellor, procurade non utilizalo, mellor sería utilizar se cadra, que é puramente galego, aínda que a raja aceita o mellor, iso é un decalco do castellano, sempre mellor o galego se cadra. Como podedes ver, sempre teño unha primeira forma, que é unha que se utiliza moito aquí, e a direita está a forma alternativa, que tamén podedes utilizar, mas que de alguma forma non é potenciada, xa sexa por como vos chega a casa, como falan pois, na vosa familia, ou como sentides utilizar seguido estas palabras nos medios de comunicación, eses que temos en galego, que veñen sendo bastante poucos, como xa vistedes anteriormente no vídeo que subín, etc. Logo, teríades unha forma tamén para creer, que é galega, achar, acho que non ten razón porque tal cousa. Explicades utilizando achar. É unha forma que se utiliza moito nos falantes de galego fora da Galiza, mas que aquí non ten tanto uso. Por lo menos non se utiliza tanto nos medios de comunicación e non se utiliza tanto en algúns ámbitos, por iso non é tan común, mas é galego e, por tanto, podedes utilizalo sempre que queirades. É correcto e está permitido. Ben, o caso este de malo, mala, que está permitido en galego e é o máis utilizado, tendes unha opción que é mau, má, que tamén se pode utilizar. E vos la recomendo, que é como se utiliza no resto de países en que falan galego, como vos dixo Cristian. Mau e má. Logo, que acontece con malo e mala? Porque non vos lo aconsello? Porque, como vos expliquei anteriormente, do latín, o L entre vogais pérdese, e entón este malo, ou perderse o L, que dá mau. E este mala, o perder o L, que dá má, dous as, simplifica nunha, má. Vedes? É o mesmo mecanismo do latín, xa vos está explicando que é o que debería ser no romance. E entón podedes ver como sería na vosa lingua ben escrito, non? Ben falado tamén. Que teríades variantes, hai zonas nas que din mau, outras din máis fechado, mau, etc. etc. Mas
é importante, podedes utilizar isto. Xa por último, para acabar esta explicación, que non vos quero enredar moito máis, unhas últimas cuestións que tendes aquí. Tende cuidado cos correctores ortográficos dos procesadores de texto. Se utilizades o OpenOffice, o Word, o LibreOffice, o que utilicedes, tende moito cuidado cos correctores, porque algún de vos ten o corrector en inglés e modifícalle o que está escrevendo e poño mal. O caso que vos dixen de Brasil con Z, posiblemente non fose el querendo, esa persoa que o escreveu, senón que o corrector modificoullo. Así que tende moito cuidado, sempre tendes aquí en baixo, na parte inferior, e o corrector ortográfico. Entón, póndeo sempre en galego para evitar ese tipo de problemas, porque logo eu teño de corrixilo, vou ver eses erros, vou saber que non é culpa vosa, entre aspas, é culpa vosa porque non vos fixastedes, é porque non repasástedes, mas en principio non é culpa vosa porque foi culpa do procesador de texto que vos lo modificou por non estar desatentos a iso. Así que botadelle un ollo. Logo, non confundir escrever con falar. Como sabedes, a linguaxe escrita son como as letras son como símbolos que representan certos sons. Non é algo natural. A escrita é algo artificial que nós creamos para representar a nosa fala. Entón, como vos comentaba, no Brasil din máis para a cuantidade, máis para a adversativa, é dicir, adverbio de cuantidade adversativa, conxunción adversativa, e utilizan máis cando falan, sempre utilizan máis, igual que o habitual que utilizamos aquí, mas logo cando escreven poñen máis unha e máis a outra, de forma que eles diferencian as dúas a través desa pequena modificación na escrita. Entón, a escrita e a fala son cousas diferentes, tende iso sempre en conta, porque hai persoas que teñen moitísima máis idade que vos, con moitos máis estudos, que aínda non saben esa diferenza, así que se aprendedes agora, xeides por diante deles. Logo, Carballo escrévese con V e con LH ou LH, como dirían outros, que algún de vos o escreveu daquela maneira. Lembrade como escribía Carballo, como aparece nos seus últimos libros, Carballo con V, LH, e foi o primeiro profesor de galego da Universidade de Santiago de Compostela, non? Lembrade iso, que vos lo comentei, que algún me puxo que foi profesor de portugués. Se consideramos a nosa lingua portugués da Galiza, que sería outra forma de chamarlle, igual que chamo ás veces galego de Portugal, o que falan ali, o galego do Brasil, como dicía noso amigo brasileiro, do mesmo modo poderíamos chamar portugués da Galiza o que falamos aquí. Ao final son formas de chamarlle a mesma lingua. É un pouco indiferente. Entendémonos como falamos, é a nosa lingua e nós somos donos dela. Lembrade iso sempre. Nós utilizamos a nosa lingua e nós somos donos da nosa lingua. Ninguén pode dicernos que, por exemplo, que sei, que se a nosa lingua que é diferente de non sei que, non sei canto. Mas é diferente en que sentido? Por exemplo, se nos dicen non falan galego no Brasil, pois iso é algo que é unha opinión persoal, non? Porque realmente tamén un brasileiro como o noso compañeiro Cristian está dicendo que el o que fala é galego. Quen lle vai dicer que non é galego? El vai seguir dicendo igual, non lle vai importar. E nós que falamos? Pois falamos galego, falamos portugués da Galiza, podemos chamarlle como queiramos ao final, como dicía no tema da lusofonía. E falando de lusofonía, tendes aí que polo que se ve foi rápido demais cando din a aula, perdestedes vos e non sabíades o nome, o terceiro nome, podeslle chamar lusofonía, galaicofonía ou galeguía, dependendo de en que queirades por énfase, digamos. O máis coñecido é por lusofonía, como xa vos comentei, ese luso que puñades entre aspas é o identificativo, queren asocialo co pobo luso que estaba aí polo sur de Portugal. Galaicofonía atendendo a Galaequia, atendendo o que antes era Galequia, que abarcaba esa parte norte de Portugal e que abranxía o que é a Galiza actual, o norte de Portugal actual, e por último a galeguía, que se centra máis, que este é o que vos perdestedes, que se centra máis
na idea de que todo parte da Galiza ou da Galequia, non? Antiga. É dicer, que a lingua naceu na Galequia, por iso galeguía. Há un libro publicado bastante recentemente de Manuel Miragaia, profesor de filosofía que é da Coruña, que se chama Galeguía, podedes buscalo por internet, que é un libro de poemas, é un poemario, Galeguía. Ben, logo, as últimas dúas cousiñas. Hai unha diferenza entre ver e mirar ou ollar. Aquí, ás veces, utilizades mirar, tamén podedes utilizar ollar, que sería unha forma alternativa que é sinónima, e que antigamente se utilizaba moitísimo máis. Cada vez se utiliza máis mirar e está facendo desaparecer a outra forma, por iso eu sempre utilizo ollar. E tedes ver, non é o mesmo ver que ollar. Eu podo estar a ver unha paisaxe, mas podo estar a ollar unha árbore, especificamente. Mirar esa árbore, ollar esa árbore, indica que estamos a prestarlle atención a ese elemento específico. Ver é algo xeral. Eu vexo, mas eu ollo para algo, eu miro algo, iso é específico. Igual que ouvir e escoitar. Ouvir, pode ouvir moitas cousas, mas escoitar é se lle estou prestando atención realmente. Entón, tende iso sempre en conta. E por último, evitade utilizar as palabras como din, dicir, falar, cousa. Utilízase moito. Utilizade sinónimos. Examinar, analizar, pois dicir, comentar, en vez de cousa, o obxecto do estudo. Há moitas formas. Entón, eu recomendo-vos unha páxina brasileira que me pareceu moito boa, que é sinónimos.com.br. Aínda que está no galego do Brasil, aínda así se pondes a palabra, por exemplo, non sei, vou abrir por aquí esa páxina para que a vexades. A páxina é esta. Entón, aquí pondes unha palabra, pois, por exemplo, analizar. E aquí pon examinar, investigar, explorar, pesquisar, estudar, observar, verificar. Vedes, tendes moitísimas palabras que podedes utilizar sen estar repetindo sempre a mesma. E se tendes dúbidas, e vos escreveríades analizar en vez de analizar, e non vos hai por iso, tendes un outro dicionario moito bon que se chama Extravis, e no Extravis pondes examinar, como vos analizar, perdón, como poríades vos, e que vos dio o Extravis, analizar. Vedes? Entón o Extravis o que vos está a facer é di o equivalente na norma que tendes a obrigación de aprender, o equivalente na norma internacional do galego. Entón sabedes que a forma internacional é analizar con S en vez de analizar. Entón ides aquí o dos sinónimos e pondes analizar, e entón aquí xa tendes todos os sinónimos que poderíades utilizar. E se tendes dúbidas de se estas palabras están permitidas na norma da Real Academia Galega, entrades na páxina da Real Academia Galega, que tendes un dicionario tamén, e pondes aí analizar. Entón xa vedes, analizar existe. Aquí, examinar tamén o tendes no dicionario. Non é que exista, senón que está no dicionario da Real Academia Galega. É un dicionario moito pobre, que ten pouquísimas palabras, mas están as básicas. E aquí sabedes polo menos que estas palabras que eles poñen están permitidas. E aí sabedes que non ides ter problema. Entón, con estas tres páxinas, a da Real Academia, o Extravis e a de sinónimos, podedes ter unhas ferramentas moi boas para traballar, para mellorar os vosos textos, porque lle dades máis cualidade, máis sinónimos, e unha forma de demostrar que tendes vocabulario. Entendedes? Iso nun futuro é fundamental. Vos queredes escrever cualquier cousa para un xornal, para unha revista, quen sabe por onde teredes de escribir nun futuro. Para un traballo da universidade, cuantos máis sinónimos, máis variedade de léxico,
de palabras utilicedes, mellor, máis cualidade ten o voso texto. E nada máis, non vos vou dar moitas máis voltas. Isto é o que vos quería comentar hoxe, estas ideas. Falta moita xente por entregar este segundo traballo. Pídovos por favor que mo entreguedes cando poidades, facedeo con calma, facedeo o mellor que poidades, para que vos poida por unha boa cualificación, que é o que quero eu realmente. E nada máis, obrigado por me atenderdes de novo. Un saúdo, grande abrazo desde aquí, desde Ordes, que é onde estou agora mesmo. Como sabedes, eu tamén son de aquí, da zona. E nada máis, cuidadevos moito, cuidade da vosa familia, que les cuiden de vos, e que pase esta situación en que estamos cuanto antes, para poder seguir pois coa nosa vida tal e como a coñecíamos antes de estar fechados todo o día. Veña, un saúdo, forza a todos.